nada, señora Prado, cuando veña a este hemiciclo, porque xa que chega usted bastante coquetel, faga o favor de comportarse dignamente, que parece que ni siquiera dignidade ten. Bueno, mire, señora Prado, voy a falar, ¿me pode explicar por qué a redacción do precepto 1.3 no que excluen a sanidade, a justiza, insisto, e a educación? ¿Me quere decir por qué no resto das normativas, incluída Andalucía, que se esqueceu de citar Andalucía, a pesar de que está omnipresente nesta Cámara, me quere decir, señora Prado, ainda que seña fora, por qué razón as restantes autonomías están todas tolas e resulta que nesta norma semellante incorporan como un elemento central de calidad de administración pública a sanidade, a justicia e a educación e vostedes aquí na Galicia non o fan? Me di por qué, señora Prado. ¿Sabe por qué, señora Prado? Porque les importa un rábano y además negan a posibilidades de que a ciudadanía, claro que sí, señora Prado, a ciudadanía pueda tener derecho a servicios públicos de calidad. Esa ciudadanía que está aquí hoy, señora Prado, no paseando, ni porque le interese aquí o ocupar el tiempo que están aburridos en su casa. Están aquí reclamando derechos que el Partido Popular les está privando. Usted también, con su voto por la mañana, en los orzamentos de la Xunta de Galicia. Usted también, señora Prado. Eso que están a facer nesta norma. Pero mire, señora Prado, non sei se coñece, non sei se sabe as recomendacións que hai no Greco, as recomendacións que hai en todos os especialistas no que ten a ver justamente coa prevención da corrupción. Non sei se o coñece, señora Prado, ainda que vostede ven do mundo do dereito. Pero mire, a razón principal ou o niño de provocacións de prácticas corruptas está na privatización de servicios, nesas axentes corruptores que son as concesionarias de empresas públicas, señora Prado. Por eso, na nosa enmenda de devolución falamos do que falamos. Si non o entende vostede é que ten un problema grave, gravísimo, señora Prado. Non se entera ou non se quere enterar do que está a pasar. E mire, señora Prado, volvo a falar de transparencia. Me van a dar unha explicación, señor Rueda, en algún momento, por que ao grupo de Alternativa Galega de Esquerda, aos medios de comunicación social deste país, se nos impide coñecer no orzamento da Xunta de Galicia cales son as retribucións dos membros do Consello Galego de Radio Televisión Pública, tendo ademais a un membro imputado, o señor Igarreta. Por que razón, vostedes que son os adalides da transparencia segundo esta norma, por que razón nos impiden coñecer eses emolumentos, a pesar de que cada semana registramos un escrito para pedido? Insisto, xa que tanto defenden esta norma, pois miren, é mellor que atire ao lixo ou mesmo a metan nunha gaveta, porque non nos van a enganar co que están a facer. Por certo, señora Prado, xa que falan de auditorías en administracións, ayer, xa vostede, temos unha iniciativa pedindo unha auditoría en Antega. Espero, señor Rueda, que dé instruccións de que se vote a favor por parte do Partido Popular, porque vai ser moi interesante, seguramente, o resultado desa auditoría. Todo un exemplo de transparencia na xestión pública. Dúas partidas grosas a razón de 43 millóns de euros. A ver se nos explican algo, señor Rueda. E tamén os contratos que están adxudicando a dedo todos os días na Antega a amigos e parientes do señor Romai Becaría. Eso é transparencia. A ver se conseguimos que vostedes voten a favor da mesma. Pero mire, tamén quería falar de algunhas reflexións, porque da comisión que vostedes falaban, señor Rueda, o contido das misións que lle otorgan é exactamente o mesmo que xa consta na Lei 30/92. Non sirve absolutamente para nada. Por certo, no que atinxe a igualdade, unha vez máis, nesta norma que depende do vicepresidente da Xunta de Galicia e que leva as materias de igualdade con a señora López Abella, resulta que aquí, unha vez máis, nesas comisións, o goberno da Xunta de Galicia procurará que seña paritaria. Procurará, señor Rueda, como sempre, desde logo, nunca garantindo os dereitos das mulleres. E mire, señor Rueda, remando, vostede falou do funcionamento anormal da administración pública, regulado, por certo, en bastantes normas. E, por certo, non sei que problema ten vostede, señor Rueda, porque non sei se sabe que isto todos os días se tramitan nos xulgados deste país, sin ninguna dúbida ao respecto. Se non fale coa consellera de Sanidade que lle explique cantas reclamacións ten por funcionamento anormal da administración pública, ou lea os informes do Consello Consultivo e do Consello de Contas para que lle diga a señora consellera cal é o funcionamento anormal da
administración pública. Por eso imos instar a devolución desta norma, que, por certo, a peor de todo o conxunto do Estado español.